Comeza o acto de investidura como doutor honoris causa do excelentísimo señor Don Terry Eagleton. Rogolle ao secretario xeral da Universidade que vai a buscar o padriño e o doutorando. Lector magnifique, prego audias. Honorem peto. Titulum doctoris cuius universitatis domino Terry Eagleton. Merita eius. Magisterium et opera pro eolo puntu. Honoris causa ob amicitia meritaceo candidati post petis habeat. Dove peto venia. Do venia. I'm very conscious of the great honour which the University is bestowing on me today. Although I think when we literary people receive these great honours and recognitions, we can't help being a little anxious. Anxious, I mean, that one day our dreadful, shameful secret as literary people will be discovered, the game will be up, the cat will be out of the bag, the awful truth revealed that we are actually paid for reading poems and plays and novels, things that we would no doubt do in any case and that other people do without being paid, so that we are, for some strange reason here today, being placed on the same level as people who do things that are really useful, like identifying viruses or planning economies. Given that what we do is so thoroughly enjoyable in the first place, it's rather as though you were to give an honorary award to someone who spent their life relishing fine wine or taking an invigorating walk in the Alps. Someday, I fear, some obscure official in a government office will get wise to us, will
realize that we are paid state salaries for enjoying ourselves and will instantly move to call the whole thing off. We're all sufficiently products of a Puritan culture, even no doubt in Catholic Spain, to know that what is enjoyable cannot be valuable. I'm afraid I would be especially vulnerable here, since I can't even claim, as many literary academics would, that writing is a difficult or laborious process for me. Would that it were, would that I could claim that, but I enjoy writing so much in the way that others might enjoy eating or drinking or sleeping, that I can claim very little merit in doing it, any more than one could claim merit in sleeping or snoring. Like capitalism at a certain stage of its career, I tend to go through periods of catastrophic overproduction. In fact, I'm in exactly such a period at the moment, in which all my attempts not to produce books are in vain. I've dreamt of discovering some therapeutic organization, Authors Anonymous perhaps, which would instruct me in the 12-step program of giving up writing altogether, beginning perhaps by abstaining from large volumes and finally slimming myself down to a mere single essay a day. But there's no help for besieged and misunderstood minorities like us overproducers. And in these days, when almost every other disability or misfortune has its lobby and fundraising and public relations, we are still the unaccepted ones, feeling the resentful silence fall over the company as we stroll self-consciously into the room, trying, as we do, to pass ourselves off as normal, psychically blocked, unproductive academics. There is, I suppose, a difficult tension involved in the intellectual life, that one must be deeply invested in reason, be a custodian of reason in a world of dangerously irrational forces, and yet, of course, to recognize that there is a madness of reason too, that reason may not be enough to save us, but that without it we are most certainly doomed, and yet that reason is not what is most fundamental to us, and any genuine thought has to somehow take account of that, has to somehow reckon into itself the fact that it is not ultimately the fundamental reality of the world. And I think this means to dislodge the Cartesian ego, I think, therefore I am, and try to find some way of rewriting it. One might indeed almost see the whole of what's important in modern philosophy as ways of rewriting or rethinking the Cartesian cogito, all the way perhaps from Schopenhauer, I think, therefore I am deceived, to Nietzsche, I think, therefore I oversimplify, or again with Nietzsche perhaps, I think, therefore I force an identity on a world of difference. I think, therefore, there must be somebody to dominate. A long tradition of that too. Or I suppose another side of Nietzsche says, I think, therefore I must have forgotten something. I must have repressed something. A side that moves on to Freud, and from Freud to Jacques Lacan with his famous rewriting of the cogito, I am not where I think, and I think where I am not. All of the most fascinating thinkers of modernity are looking in one way or another, I suppose, for the preconditions of our thought, for what is necessary for intellectuals and academics to be there in the first place, whether with Kant it's the categories which make our thought possible, or with Marx, material conditions.
I think, therefore somebody has been doing the donkey work. But there's also, of course, a venerable and valuable tradition from Hegel onwards, another way of rewriting the Cartesian cogito, which would want to say, I think, therefore you are, which would want to stress the necessary social or dialogic conditions of all of our thought. A tradition that in a different way passes to Wittgenstein, for whom I have a particular fondness. I think, therefore, I must be taking for granted a form of social life. And there's Heidegger too, for good measure. I think, therefore, I must already be bound up emotionally with a world that exists. For all of these figures, thinking involves a whole lot of stage setting before it can even happen. And I think that for all the best philosophers, there's an anti-philosopher within them, struggling to get out. A fact that's more likely, perhaps, to be recognized by those who were never privileged enough to imagine that thought was the primary thing in the first place. Women, for example, who tend, I think, to be spontaneous materialists, just as men tend to be natural idealists, just because women have had to do so much of the donkey work that makes thought possible in the first place. The German philosopher Fichte developed his remarkable philosophy of so-called transcendental egoism, on which somebody commented they wondered what Mrs. Fichte thought about that. Well, I'm not, as you may have noticed, a woman, but I do belong in my own way, I suppose, to a kind of lost generation, a generation in Britain largely from working class or lower middle class homes who encountered education for the first time in their family's history, and for whom to believe that thought was all would, in an important sense, be denying their own people, their own tradition. I could feel this very intensely, I think, in my own most important teacher, Raymond Williams, who combined an extraordinary belief in the power of reason with the deep conviction that reason was not the most fundamental force in human life. And this for him was clearly not simply an intellectual position, let alone an anti-intellectual one, but a whole life commitment, a form of loyalty and dedication and steadfastness to where he'd come from. We, as a generation, we lost children of the 60s, then I suppose gradually came to take over intellectual life in our own universities, partly because we had better arguments than our antagonists, but we could somehow never wholly bring ourselves perhaps to believe in that life in the way that our antagonists did, and that was one of their strengths, because that would have involved in a way denying who we were and where we came from. We couldn't fully identify with the symbols and ceremonies and protocols of academia as our forebears could. And I think we came after a while to realize that we were always destined to be a semi-detached generation, a dislodged and displaced one, half in and half out, wanting in but wanting out. And though that's a fairly painful place to be at times, it can also, of course, be a remarkably creative one. The phrase materialist intellectual is, I suppose, a kind of oxymoron, contradiction in terms, rather, as they say, like military intelligence as a contradiction in terms. But I think that the most vital and creative intellectuals of our time have been men and women who have simultaneously believed and disbelieved in the life of the intellect, undercut it and affirmed it at the same time. Indeed, my friend, the poet Seamus Heaney, once remarked that at one level, poetry engaged his entire being, and at another level, he was supremely indifferent to the whole business.
One must perhaps remember, too, the point of William Empson's wise dictum, that all the highest and most noble of impulses are rooted in the lowliest ones, and, as Empson wisely adds, would not be authentic if they were not. Anyway, I'm fortunate enough to be accompanied from England here by friends and colleagues who quite dramatically demonstrate that there is more to life than the mind. One of my English colleagues with me is a great specialist in model aircraft flying, and the other is a great expert in pigeon racing. I won't tell you who is which, and my colleague and friend and former student, Carol Watts, who unfortunately can't be here, is, among many other things, the daughter of a professional cricketer. So we have here much more with us than the life of the mind. There's a sense in which, I suppose, for me, the intellectual, in the classical sense, with his or her range of interests and concern to bring ideas to bear on society or a culture as a whole, that the intellectual can best be defined as the opposite of the academic, who really does neither of those things, who remains within a particular area and is not perhaps deeply concerned with the relation between ideas and general culture. Today, I suppose, a new name for that traditional classical intellectual has become the theorist. And part of that theory is the belief that it's a deeply democratic process in that anybody can be in on this game if they take the trouble to learn the language. And that is something that anybody, in principle, can do. That is not the way I was brought up. I was a student at Cambridge in the days when almost everybody else was an aristocrat of some kind, and most of them were about twice as tall as I was. And certainly we were taught then that to have literary wisdom or insight was a matter of blood and breeding. Either you had it in your bones or you did not. I've spent my life trying to oppose that attitude, and I think theory is really one name for it. The French philosopher Jacques Lacan instructs us that all of our problems from our very earliest childhood arise from the fact, he says, that we can never win from others the kind of recognition that we seek. In a way, logically so, according to Lacan, because all recognition must be cast in a particular mode, must be this or that kind of recognition, whereas for Lacan, the recognition that we all really seek, ruthless, greedy, voracious, implacable infants that we are, would be so utterly complete, would be so much an acknowledgement of our whole being, rather than just this or that aspect of us, that it would necessarily be inexpressible. Well, a doctorate of letters from this distinguished university, which Professor Manuel Barbeito and his colleagues have done so much to arrange, is not perhaps a recognition of one's entire being, but who cares about that? It is a form of acknowledgement I greet with delight and profound gratitude, and even if it will not quite do for Lacan, it will certainly do for me. Thank you very much. Do venia.
Excelentísimo e magnífico señor rector, excelentísimas e ilustrísimas autoridades, claustro de profesores, membros da comunidade universitaria, señoras e señores. Xa aquel home sabio nos advertiu contra o engano de pensar que é tan fácil como parece chegar a onde estamos. Para estar hai que correr, millor diría eu, percorrer. Estar aquí, levar a cabo o acto de investidura de Terry Eagleton como doutor honorario da nosa universidade, como é debido, require percorrer o camiño que fixo a historia. A historia desta universidade ligada á de Europa, a historia da teoría e da crítica literaria, a historia persoal de Eagleton. Se Eagleton merece o honor que este acto lle está a facer, é pola axuda que nos presta para este percorrido, para alcanzar o aquí e agora das cousas concretas. Deste acto, no marco do cal me dirixo a vós, deste momento histórico no que vivimos, mesmo desta cidade a que tantos teñen vido camiñando ao longo dos séculos. É claro que neste percorrido a memoria xoga un papel decisivo. Agora ben, na compañía de Eagleton non se recorda de calqueira maneira, senón practicando unha verdadeira política da memoria que persigue a emancipación. O marxista, a diferencia do hermeneuta, nunca corre únicamente para chegar a donde está. Lembrando a Benjamin, Eagleton sinala a función que a crítica materialista ten de recordarlle á cultura a súa estirpe criminal, inda que tamén lles advirte a aqueles radicais que na súa exaltación esquecen a dialéctica, que entender que os documentos dunha civilización sexan únicamente rexistros do barbarismo é unha interpretación que non lle fai xustiza á famosa frase do pensador alemán. A asociación da cultura co crime resultará ofensiva para quen sinta que as grandes obras do pasado son un maravilloso legado que a universidade ofrece un marco privilexiado para contemplar. Este ideal humanista, tan atractivo e consolador, é unha das dianas da crítica eagletoniana. Non é de extrañar o desacougo que nos produce o cuestionamento deste ideal necesitados como estamos no medio da voráxine da sociedade de consumo, de que o noso espírito se achegue a algo xenuíno que nos abra unha dimensión distinta na superficie plana do presente. Este desacougo resulta máis molesto aínda en Santiago, cando, como cidade europea da cultura, esta prepárase para renderlle no ano 2000 os honores a unha impresionante herdanza cultural. Como herdar? É a pregunta inevitable hoxe. No contexto da modernidade, a tradición nunca vén dada. Recibir o pasado require un extraordinario esforzo intelectual e a universidade é a institución máis capacitada para responder a esta pregunta e levar a cabo a tarefa exixida de maneira crítica. Aqueles que pensan que esta é unha actividade á marxe da política, Eagleton recórdalles, en primeiro lugar, que están a empregar un sentido restringido do concepto de política. E, en segundo lugar, que a actitude que subxace a este pensamento é política de raíz. O pasado debe recibirse para encarar o futuro. Desde a perspectiva marxista, isto significa que herdar é unha práctica dirixida á transformación da realidade, das institucións, da universidade mesma. A profundidade desa transformación distingue o marxista do político reformista, porque, ao final, sempre persigue unha transformación radical, unha revolución. Introducir a un marxista nunha institución implica, polo tanto, un desafío e unha aventura. Trátase dun verdadeiro encontro co outro, no que se xoga o ser ou o non ser, tanto da universidade como do marxismo. O do marxista, porque sempre corre o perigo de adaptarse e ser asimilado. O da universidade, pola revolución que o marxista persigue. A pesar desto, hai probas dabondo tranquilizadoras que fan parecer esta afirmación exagerada no que respecta á institución. Caeu o muro, acabáronse as ideoloxías, mesmo rematou a historia, e o capitalismo alcanza hasta os máis remotos pensamentos. Como diría Eagleton, houbo un tempo en que o marxismo discutíaselle a súa capacidade de explicar a realidade, pero era considerado relevante. Hoxe, recoñéceselle a súa contribución á explicación da realidade, pero pasou a ser irrelevante.
Quen lea a entrada Marxismo na Enciclopedia Británica verá confirmado este veredicto. A pantasma que percorreu Europa descansa. Tal vez non en paz, se cadra ten algún pesadelo, pero os encargados das exequias do comunismo asegúrannos que o seu corpo está ben enterrado e que a pantasma foise por fin ao máis alá. Neste contexto, a cuestión central para o crítico marxista é como practicar unha crítica revolucionaria en tempos nos que non se dan as condicións materiais para a revolución. Paradoxalmente, a crítica e a teoría literaria marxista acadou as súas cotas máis elevadas en tempos de letargo político. Recoñecendo isto, Eagleton, sen embargo, recorda que o obxectivo da crítica marxista non é simplemente o de potenciar os estudios críticos para conseguir un nivel de explicación máis sofisticado. Mais que explicar a literatura, hai que transformala, empezando polo seu concepto mesmo, concebíndoa como unha práctica social. Xa non se trata, en primeiro termo, de proporcionar novas interpretacións das obras, senón de reestructurar áreas de coñecemento, co fin de orientar a actividade académica de xeito que poida superar o ámbito da especialización para implicarse na transformación social. Neste empeño, unha tarefa fundamental do crítico é a apropiación da tradición literaria e crítica. Inda que propón a superación da especialización, Eagleton fai compatible o amplo espectro que cobre a súa obra cos coñecementos de verdadeiro especialista dos distintos temas sobre os que escribe. Adicou estudios seminais a Shakespeare, a Richardson, a Bronte, a Tennyson, a Hardy e aos modernistas, entre outros. Todos eles caracterizados por unha extraordinaria profundidade e agudeza. Cando Eagleton estudia un autor concreto, interésase pola súa aportación para comprender o presente, o del, pero sobre todo o noso. Non é que o autor mesmo nos comunique verdades transcendentes. O crítico marxista esfórzase típicamente en descifrar as pegadas que o texto porta do seu propio proceso de produción. Agora ben, xa que, como el di, a inspiración do marxista ven do futuro, Eagleton préstalles atención aos lampexos de futuro que outros xa captaron no pasado. Captar eses lampexos non é fácil, porque non se manifestan necesariamente de forma directa na obra. Mesmo ao contrario, acostuman a quedar marxinados e desfigurados por efecto da ideoloxía. Neste punto, o marxista coincide co deconstructor. Ambos convencidos de que a pedra que desbotaron e siguen a desbotar os arquitectos é, de feito, unha pedra angular. Este traballo crítico é imprescindible por canto eses indicios forman unha tradición alternativa que non só evidencia, senón que alberga un impulso cara a un mundo distinto do concebido pola ideoloxía. O estilo crítico de Eagleton está movido pola intención de desbordar os límites da especialización. Isto ocorre mesmo cando trata dun autor ou unha época concreta, pero acada a súa máxima expresión, cando no debate acerca dun asunto de interese, Eagleton vai repasando diversas obras de ficción, ao tempo que discute as implicacións ideolóxicas de certas técnicas narrativas ou figuras retóricas, así como do significado que determinadas escolas de crítica lles conceden. Esta forma, que poderíamos chamar conversacional, oponse ao estudio especializado dun texto illado e inspírase nun modelo de crítica amadora. Pero amadora oponse a especializada só nun primeiro momento, para no momento seguinte outorgarlle unha nova dimensión. Para decilo en termos marxistas máis xerais, é imprescindible aproveitar as potencias que libera a especialización froito da división do traballo, pero é igualmente necesario superala, de xeito que esas potencias se dirixan a atender os asuntos humanos. Nun capítulo que xira en torno á interpretación que Benjamin fai do Trauspiel, o tema de debate son as implicacións ideolóxicas de distintas nocións da linguaxe. Eagleton amosa como o New Criticism vía realizado na poesía anterior a Milton un ideal da linguaxe como medio transparente de comunicación da experiencia. Isto determinou a selección de autores para o canon e mesmo a predilección desta corriente crítica por figuras retóricas como o conceit, ese chispazo conceptual.
Pola contra, a tradición literaria que foi marxinada polo New Criticism subliña o grosor da linguaxe, a súa resistencia a ser anulada. Non fai falta ler a contrapelo a Milton, a Swift, a Fielding ou a Sterne para detectar na tradición literaria unha forte conciencia da irreductibilidade da escritura á experiencia, da imposibilidade de fundir linguaxe e vida. Non se trata de que o ideal de unión entre a experiencia viva e a linguaxe sexa filosóficamente discutible. Para Eagleton, o problema consiste en que a mistificación da experiencia impide contrarrestar a súa posible utilización para intereses políticos reaccionarios. Por eso, na liña dunha política da memoria alternativa á que practicou o New Criticism na súa elaboración do canon, é necesaria unha intervención política que interfira na representación da experiencia como algo orixinario e descubra que, en maior ou menor medida, a experiencia é sempre construída. A agudeza das análises de Eagleton non se debe só á súa capacidade intelectual, potenciada por unha sólida formación académica. Débese, de xeito igualmente decisivo, ao marco teórico no que se move. Eagleton adica algúns dos traballos máis destacados da teoría literaria actual a pulir a lente da teoría marxista. Faino dun xeito sempre orixinal, habilitando para a análise marxista aqueles desenvolvementos máis innovadores do pensamento actual que ao contacto co marxismo toman unha nova dimensión. Tal é o caso destacado da psicoanálise e da deconstrucción. Asemade, os principais críticos e as distintas correntes de pensamento crítico cobran outra dimensión ao observarse no horizonte dun ideal emancipatorio. A mirada de Eagleton percorre desde Matthew Arnold a Richards, do New Criticism ao novo New Criticism, do marxismo clásico ao novo historicismo, ao materialismo cultural e ao feminismo, de Wittgenstein a Derrida, de Schopenhauer a Lacan, de Kant a Habermas, de Richardson a él mesmo. Pero non só é necesario criticar e apropiarse de outras correntes de pensamento, é necesario facelo coa propia tradición marxista. De Marx a Jameson, pasando por Lukács, pola Escola de Frankfurt, por Althusser e Gramsci, entre outros, o noso doutorando discute os temas claves desta tradición para revisar o complexo panorama do pensamento actual de esquerdas sumido no dilema da revolución ou da reforma. Incluso ás veces entregado ao escepticismo máis absoluto con respecto ás posibilidades de transformación da realidade, pero aplicado a empregar a teoría marxista para explicala. No panorama da esquerda, Eagleton distínguese porque mantén presentes os problemas clásicos do materialismo dialéctico, do materialismo histórico. A relación entre base e superestructura, entre sincronía e diacronía, a función da ideoloxía, a revolución marxista, socialista. Como consecuencia, oponse tanto a unha política conformista como a unha reformista. A revisión do marxismo amósase extraordinariamente fructífera cando Eagleton se ocupa de nocións que pertencen á linguaxe cotiá e son tema de debate actual, como a historia, a cultura, a tradición, a ideoloxía ou o materialismo. Coa precisión dun filósofo analítico, Eagleton disecciona os conceptos e os seus usos. A súa noción de concepto non é a da unidade da multiplicidade. Para ele o concepto é un conxunto de prácticas que deben ser exploradas para amosar a súa potencialidade política. A reflexión de Eagleton sobre a ideoloxía é hoxe un punto de referencia inexcusable. Como en moitas outras ocasións, o doutorando responde ao debate actual con prontitude e faino a contracorrente de ideas de circulación generalizada, como a tan traída e elevada fin das ideoloxías, o pensamento único, etc. Esta análise enmárcase nunha reflexión máis ampla que percorre a súa obra. Ata onde chega o efecto da ideoloxía? É posible unha crítica da ideoloxía? De xeito máis xeral, é posible unha crítica inmanente? Isto é, sin recurso a un apoio transcendental ou transcendente? Hai dous tipos de resposta negativa a esta pregunta. Algún pensador aínda defende a contracorrente que a apelación á transcendencia ou estilo de Descartes e Kant é necesaria e razoable. E que é esta apelación a que fai a crítica posible. A maioría, sin embargo, afirma que a aposta por un apoio transcendente está perdida de antemán.
O que nos queda é o respecto á diferencia das distintas representacións do mundo que só se poden xulgar de acordo coas regras de xogo de cada unha delas. Para Eagleton, estas respostas non son só dubidosas na teoría, senón que tamén carrexan consecuencias políticas negativas. Para el é posible unha crítica inmanente. A literatura, a estética, a cultura, a historia son outros tantos campos nos que se fai necesaria a intervención para desmantelar a ideoloxía, pero tamén abren posibilidades para levar a cabo unha crítica emancipatoria. A dialéctica marxista atopa neles indicios dunha sociedade máis xusta, onde as relacións entre os seres humanos sexan verdadeiramente humanas. A coherencia é unha das apariencias da ideoloxía que obstaculizan a posibilidade da crítica. Pero se a literatura pode funcionar ideolóxicamente ofrecéndose como unha unidade perfecta na que se conservan as verdades eternas, tamén é un campo especialmente fértil para o florecemento das contradicións da ideoloxía. Se enmascara as súas orixes materiais, tamén presenta a espesura da linguaxe. A estética ofrece un modelo social perigoso no que os elementos parecen integrarse libremente como un todo, cando de feito están controlados polo poder. Pero a forma artística permite tamén unha relación co concreto alternativa á que establece o pensamento da identidade. De aí que a estética sexa un dos espacios onde o marxista pode atopar esa inspiración procedente do futuro. A comprensión do singular sin intervención do concepto invita a pensar nunha relación entre os seres humanos non determinada pola súa identidade social, senón que parta da diferencia. Isto é, non a diferencia entre identidades indicadas nunha marca de coche, de roupa, etc., senón a diferencia consigo mesmo que abre ao suxeito a alteridade dos seus semellantes. En termos marxistas, a cultura, entendida en sentido restringido como espacio de producción de obras artísticas ou científicas, é resultado da división do traballo e depende da plusvalía. Pero no sentido amplo de prácticas sociais, a cultura é un campo de loitas de poder. Eagleton advírtelles aos idealistas que ven na cultura o último refuxio do espírito nun mundo degradado, que un ser humano que aborreza a violencia está aínda por nacer, e que non nace, como a historia ten demostrado, dun espírito que se refina escoitando aos grandes mestres da música ou lendo os da poesía, da filosofía, etc., senón dunha sociedade á que se chega a través da Revolución Socialista. Por outra banda, os materialistas que conceden á cultura un papel determinante tamén deberán recordar que é o cambio na infraestructura o que abrirá un espacio no que se poida acadar a súa verdadeira dimensión máis alá da esfera especializada. A cuestión aquí xa non é a posibilidade da crítica, senón o seu alcance en términos políticos e a súa contribución á creación dun mundo no que as relacións entre os seres humanos e mesmo os seus intereses sexan verdadeira, necesariamente humanos. A apropiación da tradición marxista faise especialmente urxente cando algún dos seus elementos corre o risco de ser apropiado polo pensamento conservador. De aí o traballo de Eagleton adicado a Walter Benjamin. Nel, a tradición marxista amósase imprescindible para un análise das cousas que nos rodean e nas que se materializa a ideoloxía. A ideoloxía xa non é aquí representación, senón unha forma de presentación da realidade. Estamos así diante do que poderíamos chamar unha fenomenoloxía marxista. Tamén para o marxista hai que poñer entre paréntesis os modos convencionais de comprensión e presentación das cousas. Agora ben, ir ás cousas mesmas implica un traballo de intervención política que expón o que oculta a mercadoría, a relación coas condicións materiais da súa produción, ao tempo que propón unha relación alternativa coas cousas baseada no seu valor de uso. A función ideolóxica da mercancía consiste en aportarnos os elementos necesarios para soster o noso mundo imaginario, a nosa idea de plenitude no espacio illado, pero aparentemente confortable e seguro, que construímos rodeándonos das cousas que nos ofrece o mercado. A mercadoría, ademais de extraernos da masa, singularízanos e ofrécenos a posibilidade de construirnos unha identidade individual en apariencia única que nos permite movernos coa seguridade de ser nós mesmos.
A idea marxista de que no capitalismo as cousas median decisivamente nas relacións entre as persoas leva a facer esta pregunta de xeito tanto máis premente cando se fai no contexto da sociedade de consumo. É posible unha relación entre os seres humanos alén da relación mediada polas cousas e a través das cousas? É posible unha relación entre os seres humanos non determinada pola identidade que eles imaginariamente se crean rodeados de mercadorías? Os anuncios televisivos inducen a pensar que non. Pero, ademais, marxinan as preguntas mesmas ofrecendo solucións que semellan axeitadas para os problemas cotidianos. A crítica da representación, da narración e da identidade que levou a cabo o postestructuralismo, a exposición do mecanismo de interiorización de ideais e formas de vida por parte do individuo, así como a produción social de desexos, é un paso necesario para deixar ao descoberto as ilusións enxendradas pola ideoloxía. Pero para Eagleton non chega con isto. Non chega como estrategia política, porque a narración e o suxeito fan falta para habilitar o individuo como axente político. Ficar na verdade crítica non permite contrarrestar a utilización que unha política conservadora fai para os seus fins das posibilidades da representación, da narración e da identidade. Compre ir máis alá e ofrecer unha proposta positiva. Ese máis alá non é trascendente, senón que radica precisamente na relación co semellante que se abre ao outro a partir da falta de coincidencia de todo ser humano consigo mesmo polo mesmo feito de que é un ser social e lingüístico. Aí é xustamente onde se abre tamén a fonda brecha do desexo que ningunha mercadoría pode satisfacer. Resulta fácil ver aquí puntos de coincidencia entre o marxismo de Eagleton, a fenomenoloxía hermenéutica e o postestructuralismo. A diferencia é que para o marxista a liberación do individuo non se consigue simplemente coa deconstrucción da súa identidade e tampouco depende só da súa constitución ontolóxica, senón dunha tarefa de liberación na que postestructuralismo e fenomenoloxía teñen moito que aportar, pero que só triunfará cando se dean as condicións materiais que fagan posible o respecto á diferencia dos seres humanos, isto é, nunha nova sociedade. Se a sociedade de consumo se caracteriza pola creación de necesidades, trátase de acadar unha sociedade na que a primeira necesidade sexa a realización dun mesmo a través da realización do outro. Se na nosa sociedade a clase política está centrada en remendar os problemas que xeran os desaxustes do capitalismo, nesa sociedade a esfera pública non se amosará impotente, senón que será capaz de ocuparse de modo efectivo dos asuntos públicos. Levar a cabo isto exixe para Eagleton unha deconstrucción do privado e do público, non só para mostrar a arbitrariedade da oposición entre estes dous termos, entre estes dous ámbitos, e descubrir a operación ideolóxica que o recobre dunha aura natural, senón para acadar un cambio na relación entre os dous espacios, privado e público, que afectará a definición de cada un deles. Nesto consiste a Revolución Socialista, que ben pouco ten que ver coa idea que se fai circular dela e que é urxente contrarrestar. A proposta de Eagleton axuda a saírnos da aparente contradicción que se produce cando por unha banda se afirma que hai que intervir nas institucións para transformalas e, por outra, que hai que apropiarse dos medios de produción para que unha transformación real poida levarse a cabo. Entender a apropiación dos medios de produción como un simple cambio de mans da propiedade non é propio dun pensamento dialéctico. O sentido mesmo da apropiación hai que velo no contexto do cambio da relación entre o privado e o público, que faga que o interese privado estea movido, apropiado, polo interese público. O concepto de ideoloxía ofrece posibilidades para unha tarefa revolucionaria e Eagleton está pronto a revisar a tradición para rescatalas. Entender a ideoloxía como representación ou mesmo como modo de presentación das cousas fai posible unha crítica negativa. Pero para levar a cabo unha crítica inmanente políticamente efectiva é necesario, ademais, comprender o concepto de ideoloxía non só nun sentido máis amplo, senón tamén máis positivo que é o de conciencia falsa.
Eagleton subliña as posibilidades dunha noción de ideoloxía entendida como conxunto de prácticas e como discursos contaminados pola loita polo poder. Así entendida, o obxectivo é explorar aquelas prácticas e discursos nos que está en xogo a transformación da sociedade. Por exemplo, o feminismo. No seu sentido negativo, que fai falta desvelar, a ideoloxía trata de suturar a fenda que se abre entre a legitimidade do sistema e a crenza nela dos individuos. Pero no seu sentido positivo, as relacións sociais cambiantes implican prácticas e discursos que abren novas posibilidades para a transformación da sociedade. Este marco permite comprender a retórica de outra maneira. A retórica sufriu dúas desviacións decisivas con respecto ao seu proxecto inicial. O estudio das figuras converteuse nunha clasificación valiosa pero limitada porque permaneceu dentro do horizonte da retórica entendida como adorno da linguaxe. Por outra banda, a arte de convencer independizouse dos criterios de verdade. Unha nova retórica require tanto superar a clasificación nunha epistemoloxía dos tropos, por exemplo, ver as implicacións ideolóxicas do privilexio da metáfora sobre a metonimia, do símbolo sobre a alegoría, como ligar a arte de convencer aos verdadeiros asuntos humanos. Eagleton, ademais de reflexionar sobre os tropos, interésase pola forza de convicción do discurso. Poderíamos dicir que nunha liña aristotélica, ademais de atender ás figuras, atende ás doxa. O rétor é o que manexa ben as doxa dunha comunidade para convencer os seus concidadáns. Claro que isto ten unha vertente incompatible cunha crítica emancipatoria, pero ten outra. Feita a deconstrucción ideolóxica dos valores, fai falta estar atento á inspiración de futuro que hai neles e apropiarse dela, porque o enraizamento das doxa nos sentimentos move a acción política. Para chegar a onde estamos, para alcanzar o presente, hai que atravesar a presencia, isto que se nos aparece de forma inmediata como real. Entre a presencia e o presente, hai unha fisura que conecta cun mundo dos mortos, unha ausencia. And the crack in the teacup opens, a lane to the land of the dead, escoitaba o poeta no son dos reloxos da cidade. Eagleton non fai desta ausencia ningunha mística do baleiro sagrado. Cando fala de que a inspiración do marxista ven do futuro, quere dicir que ven de fora en dous sentidos. Primeiro, de fora da presencia como ideoloxía. Segundo, de outra dimensión. Outra dimensión do tempo, no que o futuro xa non significa o que ven despois cronolóxicamente, e non coincide con ese espacio de tempo que podemos colonizar por medio dos nosos modernos instrumentos de cálculo. Pero non se trata tampouco dunha voz que está no futuro e que nos fai acenos. Inspiración do futuro tense dado moitas veces no pasado. E este é o sentido político de apropiar a tradición. A Academia debe responder ás exixencias da sociedade á que sirve. Corre, polo tanto, como outras esferas da nosa sociedade, o risco de instrumentalización. Pero Eagleton subliña que a universidade tamén é un espacio de contradición, en tanto que na súa natureza está a enxendrar discursos que responden á sociedade reflexionando sobre as súas demandas e que promoven novas actividades. O marxismo ofrece á vez un aparato teórico e un horizonte político para a reflexión. Contra o perigo de habitar un mundo imaginario de liberdade, cando de feito pode estar instrumentalizado. Contra o perigo de solemnizar a nosa fantasía nun acto como este, Eagleton desafíanos e invítanos a ir do imaginario ao imaginativo. Pode facelo legitimamente, porque o pensamento que nos desafía tamén nos proporciona a posibilidade de responder. E isto merece un honoris causa.
Autoritate igitur mi concessa legibus regni, tibi domino Terry Eagleton, confero gradum doctoris honoris causa in filologia e commito praclaro domino Manuel Barbeito Varela, patrono tuo, ut te insignibus doctoralibus decoret. Capellan colate tibi dignitatis ornamenta, e quid illa instituto maiorem portendant intelligito. Filios hic liberalis tibi sit, velut laureum coronamentum quod alabantur post certamen victores. Ilut animo tecum reputa, nihil esse literis et doctrina praestantius, nihil sapientia nobilius. Eius rei causa, aureum annulum, quod olim primores in republica insigniabantur, tibi deferendum concedimus. Liberum ad facultatis nostra studia pertinentem, clausum et preseratum concedimus, eumque similisque ex ento schola eloquit explicandi interpretandique, tibi ius esse scitor. Sedeas in sapienti cathedra, utinde in academia et in regno doceas, judices opituleris. Quanto opere vero de adepta ante dignitate totius academici coetus nomine gregulebur, hic noster tibi testetum amplexus.
Intendito giuramento. Iuras ad implere quae secuntur. Semper ubicunque fueris, jura privilegia et honorem cuius universitatis eiusque doctorem conservare. Favorem et prudentem consilium prestare quotens fuere requisitus, et eian eiusque doctores ab omni calumnia verbo et opere defendere, Seculo et seculo. Egregie vir Domine Terry Eagleton, te admito et incorporo in collegium doctorum universitatis Compostelae, cum omnibus honoribus libertatibus, exemptionibus et privilegis, quibus gaudent et possum gaudere, ali similes doctores in Compostelano studio, et ubicunque terrarum in orbe, et titulus uius admissionis et incorporationis tibi confero. Regio tibi omnibusque, autoribus gratias, quam plurimas, deventissime agam. Rector magnífico da Universidade da Coruña, excelentísimo señor presidente do Consello Social, excelentísimo señor vicerrector da Universidade de Vigo, excelentísimas e ilustrísimas autoridades, claustro da Universidade, señoras e señores. Unha das meirantes satisfaccións que a nosa Universidade nos proporciona é a de enriquecer o seu claustro de doutores honoris causa con académicos pertencentes á comunidade científica internacional que, no seu conxunto, deseñan o mapa de todos os saberes como corresponde a unha universidade completa como a nosa, onde se cultivan as ciencias sociais, experimentais e da saúde xunto ás tecnoloxías e as humanidades. Ao longo do último ano e medio recibiron esta distinción neste mesmo Salón Nobre de Fonseca personalidades destacadas do mundo da medicina e do dereito. Hai que remontarse o 1º de abril de 1998 para recuperar o tracto dos doutoramentos honoris causa en humanidades, porque entón investiuse a escritora e académica brasileira Nélida Piñón. Antes, fixérano nesta mesma xeira, entre outros, os distinguidos filósofos franceses Pierre Robin e Paul Ricoeur, quen, por certo, contribuiu tamén a un dos campos de traballo que caracterizan o catedrático de Oxford Terry Eagleton, a teoría da literatura. Os merecementos do Dr. Eagleton foron doadamente recoñecidos no seu día polo Departamento de Filoloxía Inglesa e Alemana, a Xunta de Facultade de Filoloxía, a Xunta de Goberno e o claustro da Universidade, consonte cun proceso establecido estatutariamente que se caracteriza polo seu rigor académico. O seu padriño, o doutor don Manuel Barbeito Varela, acaba de facer unha ampla e apaixonada exposición da personalidade intelectual e ideolóxica de Eagleton, que fai innecesarias outras consideracións semellantes por parte do rector. O que sí me parece oportuno, non embargante, é lembrar aquí que o novo doutor honoris causa ven prestando invariable colaboración á Universidade de Santiago de Compostela en todo aquilo que lle foi solicitado. Xa en 1988, Terry Eagleton veu dar 2 conferencias e un curso de doutoramento aos nosos estudiantes de terceiro ciclo. Nese curso, o que asistiron filólogos doutras universidades españolas, Eagleton adiantou as ideas principais do que sería en 1990 un dos seus libros máis importantes, The Ideology of Aesthetics, agasallando as nosas aulas coa primicia da súa investigación. 10 anos despois, en 1998, foi convidado a participar no Seminario Internacional sobre Modernismo e Modernidade, organizado polo Departamento de Filoloxía Inglesa, o que contribuiu cunha conferencia que aparecerá nas correspondentes actas, dirixiu un seminario e participou nunha táboa redonda.
máis recentemente foi un dos conselleiros para a organización do Seminario Internacional sobre a Muller e a Cultura a principios do século XX en Inglaterra. É consubstancial á esencia das universidades a posta en común das inquedanzas intelectuais e investigadoras con persoas procedentes doutras institucións parellas, como tamén o é que a nosa xente contribúa do mesmo xeito a prol do mesmo proceso de contraste fora das nosas fronteiras. Fronteiras que universitariamente non existen ou non deben existir, nin as fronteiras físicas, nin as políticas, nin as idiomáticas, nin as ideolóxicas. O autismo universitario representa o suicidio da institución, e iso non soamente agora, cando tan doado é viaxar, intercambiar e comunicarse. Non esquezamos que as universidades, prácticamente desde o comezo do milenio que agora vai rematar, constituíron un espacio privilexiado de tránsito e apertura. A comunidade académica, comprometida co amor sciendi, mesmo non dubidaba en abandonar un enclave para as súas aulas cando por razóns endóxenas ou externas era preciso atopar novos acubillos. Deste espírito naceron Coimbra, a Sorbona, Oxford ou Cambridge. A adaptación á actualidade daqueles principios fundacionais da Universidade Europea pasa pola generalización desa actitude aberta e xenerosamente participativa que soamente por si mesma acreditaría a xustiza do nomeamento honoris causa por Compostela a favor de Terry Eagleton. Non agocherei xa que logo que desde os anos 60 e durante un amplo período de tempo foron motivo de debate e mesmo de rexeitamento determinadas manifestacións externas herdadas directamente da Universidade Medieval, entre elas o propio cerimonial deste tipo de doutoramentos. Na nosa universidade, ese rexeitamento tivo algunha manifestación extrema, incluso a principios dos 80, ata o punto de que durante máis dun lustro a nosa institución renunciou de maneira absoluta a conceder esta distinción. Pero a comunidade universitaria, en virtude do propio proceso dialéctico que caracteriza a evolución histórica, chegou axiña a comprender que a universidade é unha institución secular e, polo tanto, rexa nos seus alicerces, que se fortalece tanto máis canto no seu seo se manifesta a liberdade de cátedra, de investigación e de pensamento como a orixe dun debate continuo onde o obxectivo último é a ansia de coñecemento. Terry Eagleton é un universitario cabal que, como tal, non dubida en expresar o seu recoñecemento a cantos foron os seus mestres. No que se refire aos mestres presenciais, sempre salientou a figura do seu profesor en Cambridge, Raymond Williams, a quen considera o crítico británico máis importante da posguerra desde a súa posición do chamado Cultural Materialism. Pero eu coido que outro grande mestre de Eagleton foi Walter Benjamin, tráxicamente morto 3 anos antes do nacemento de Eagleton, quen lle dedicou outro dos seus importantes libros no ano 1981. Pois ben, é moi significativo que cando un filósofo de pegada materialista como Benjamin tentaba de definir a especificidade da obra de arte no conxunto das creacións, concluía que o elemento diferencial entre puras realizacións materiais do traballo humano e unha pintura ou unha escultura que teñen unha evidente estrutura física era un elemento engadido de índole supramaterial que el gustaba de denominar aura. Algúna vez expresei a miña idea, cecais errada, de que a universidade ten a si mesmo unha sorte de aura específica en canto comunidade diferenciada, aura que incluiría un principio de relevancia ou de distinción, como diría Bourdieu, que trascende dela cara ao seu contorno. Relevancia que nace da súa condición de casa do saber, de ámbito autónomo, onde rexen sustantivamente valores que a sociedade, nun momento concreto, pode non considerar prioritarios, pero aos que se lles recoñece unha primacía exemplarizante que a universidade debe proxectar. Falo da liberdade intelectual, do sentido crítico, do dinamismo dialéctico. Eu querería enmarcar xustamente neste contexto o doutoramento honoris causa de Terry Eagleton. Doutoramento que chega hoxe acompañado dun encontro internacional sobre a súa personalidade académica e intelectual que nos enche de satisfacción, pois permite proxectar o acontecemento protocolario nun senso de amplitude e espallamento universitario.
Os nosos estudiantes e profesores contarán co gallo da distinción honorífica a Eagleton cunha oportunidade única de escoitar en conferencias específicas a cargo de distinguidos profesores universitarios como Christopher Norris e outros e de asistiren a debates sobre o noso homenaxeado e o seu medio ideolóxico con intervención de outros profesores e profesoras de varios dos nosos departamentos, tanto de humanidades como de ciencias sociais. Mais poderán coñecer tamén a faciana creativa de Terry Eagleton mediante a representación da súa peza teatral Disappearances polo grupo de teatro de inglés da Facultade de Filoloxía que dirixe Karen Duncan ou asistir á proxección do filme Wittgenstein baseado nun texto do propio Eagleton. Dr. Eagleton, the honorary doctorate which you have just received from the University of Santiago de Compostela is of singular importance for me. This is due to the happy circumstance that apart from being a teacher of English literature, you are also a figure of recognized international standing in a field in which I and my colleagues in the Department of Literature also labor, namely the theory of literature. And so our students have also traveled that road from the already classical manual on theory of literature written by René Bellick and Austin Warren half a century ago to your own book of the same title published in 1983. Although the proposal for the award of his honorary doctorate originally came from the Department of English and German, it was eagerly supported as a fitting honor by all the professors of theory of literature in the campus of Compostela and Lugo, as testified by our involvement in all the administrative steps to take the proposal through the various governing bodies of the university. However, more than our institutional support, I would like now to express our academic endorsement, which stems from our shared intellectual ideas. Our department keeps faith with the principles of literary phenomenology from Husserl and Roman Ingarden to the German empirische Literaturwissenschaft and the pragmatic and systemic conception of literature. Ours is, therefore, an anti-idealistic position which sees the literary field as a system of social actions disposed to communication in which a variety of agents take part, from the producers of text to the receivers or recreators, and always subject to pressure from a variety of intermediaries. We participate in reader response, but do not subscribe to that school which you once called with British or Galician irony the RLM, Readers' Liberation Movement, whose revolutionary slogan might be something like, "The authors need us, we don't need the authors." On the contrary, we think that in the literary system, as in any other social system, we all depend on each other. I think, therefore, that we share the conviction that the study of literature is based on two inexhaustible fields of work, language and society. We admire the clarity you always bring to your writing, coupled with your profound democratic concern to fight for the resolute popularization of complex ideas. We reject the view that postmodernism has established the definitive loss of a legitimate and effective social function for a literary criticism, whose birth you placed in the England of Edison and Steele as further expression of a new class of free, independent people, openly critical and hostile to absolutism. We share with you, Dr. Eagleton, the idea that the instrument of intellectual and political liberation should not be cloistered in the ivory towers of academia, reduced to a mere matter for scholars, or even worse, that it should become a device of the public relations department of the so-called culture industry. We are not resigned to
to communicating only with just a handful of individuals who comment on other people's books, because for us too, as well as for yourself, literature constitutes the most revealing mode of experimental access to ideology, available, more immediate than sciences, and more coherent than lived experience. Thank you very much. Muchas gracias, señoras y señores. Rogo ao secretario xeral que organice a procesión académica e levanta esa sesión.